11 de marzo de 2015. Os 230 veciños de Vilanova dos Infantes apenas recolleran a mesa do xantar cando recibiron unha triste noticia. O seu párroco, don Adolfo, acababa de aparecer sen vida na casa reitoral. A autopsia revelou que don Adolfo, que chegara había case medio século a Vilanova, falecera a causa dos golpes que lle deron na cabeza. A casa estaba revolta, polo que dende o primeiro momento xa se barallou que fose un roubo. A violencia da morte caeu como un xarro de auga xeada sobre os veciños, porque don Adolfo era un sacerdote moi querido e especialmente xeneroso. Levaba un estilo de vida moi sinxelo, porque daba prácticamente todo canto tiña: diñeiro, patacas. A súa casa ían necesitados de toda a provincia para pedir o auxilio que sempre atopaban nas súas mans. A bondade de don Adolfo rematou abruptamente naquel mes de marzo e unha década despois aínda non se fixo xustiza. A Garda Civil chegou a deter 2 homes de nacionalidade croata como principais sospeitosos do homicidio, pero a xuíza arquivou o caso porque non había indicios sólidos que os inculpasen. E se don Adolfo era moi querido, tamén o era unha pequena peza que engade misterio ao caso: a Virxe do Cristal, unha talla do século XVII con moita sona na zona de Celanova. Mide apenas uns centímetros e consiste nunha fina lámina de vidro tinguido dentro dun anaco de cristal. Nunca se conseguiu, nin sequera hoxe en día, replicar a tecnoloxía coa que se fabricou esta peza. Os asaltantes que mataron a don Adolfo revolveron toda a casa reitoral. Non levaron cartos nin obxetos valiosos. Crese que o único que subtraeron foi esta diminuta peza de escaso valor económico, pero incalculable valor sentimental. Agora xa pasaron 10 anos e os veciños de Vilanova lembran a memoria do bo de don Adolfo e da desaparecida imaxe milagreira. Aínda hai máis preguntas que respostas. Quen está detrás do asasinato? Por que o mataron? Onde está a Virxe do Cristal? A conta atrás para resolver o crime antes de que prescriba non se detén. Só quedan outros 10 anos para facer xustiza. O tempo corre e Rocío Padín alí nese lugar non se cansan de pedir xustiza. Queren saber que ocurriu exactamente nesa madrugada na que perdeu a vida de xeito tan cruel ese veciño tan querido que era o seu párroco, don Adolfo. Si, así é, 10 anos despois, Vilanova dos Infantes segue conmocionada por esta perda do párroco don Adolfo. Estamos con David e cos veciños que non o esquecen 10 anos despois. Ti eras moi bo día, como estás? Bo día, aquí estamos. Ti eras monago, axudabas na misa a don Adolfo. Que aconteceu? Como lembras esos días? Pois mira, don Adolfo era unha persona extraordinaria, unha persona irrepetible que en Vilanova dos Infantes fixo moito por este pueblo, un gran defensor da cultura, un gran defensor da Virxe do Cristal e, da nosa dinámica cultural, non? El custodiaba día e noite esa talla pequena do século XVII con el e foi o que o levou a perder a vida. Exactamente. El, como medida de protección, xa dende tempos antigos, os rectores do Santuario do Cristal tradicionalmente custodiaban eles na casa reitoral a imaxe da Nosa Señora do Cristal como unha medida preventiva para evitar certas... Era a medida de seguridade que había naquel momento. Corría o mes de marzo do 2015 e de súpeto acontece. Efectivamente. Unha noite acontece todo aquí na casa reitoral. Don Adolfo perde a vida. Perde a vida nunha brutal agresión onde, fatídicamente, el perde a vida, pero os veciños enterades vos días despois. Si, 2 días despois, ao notar a ausencia de don Adolfo, a xente de Vilanova ponse en marcha, contacta tamén coa súa familia e, empeza un pouco así todo. E don Adolfo morre defendendo a Virxe do Cristal. El todo o que tiña, todo lle daba ao pobo e vos así o lembrades, como un pobo que el uneu 46 anos que estivo aquí traballando con vos. Estuve aquí 46 anos, unha persoa que se preocupou moito polos necesitados, moito polas necesidades da xente do pueblo, sempre preocupado de todos os veciños, un veciño máis era, un veciño máis que conocía a todos os seus veciños e coñecía perfectamente a quen atendía. O que nos revolve agora é o misterio da talla esa do século XVII, que foi o que o móvil, non? Presuntamente que o levou a perder a vida. Efectivamente. Ahora mismo a talla sigue en paradeiro desconocido 10 anos despois. Estamos falando dun tempo bastante... O pobo de Vilanova quere que a imaxe regrese ao seu lugar de culto e que don Adolfo reciba a xustiza que merece, xa que a persoa ou persoas que lle fixeron isto a don Adolfo siguen na calle.
É dicir, non houve ningunha consecuencia. Pois xa está de saber, compañeiros, o pobo de Vilanova dos Infantes segue a pedir xustiza por don Adolfo 10 anos despois. Home bo, non? Como describen sempre todos os veciños. Patricia, que David aí o Monaguillo teno claro, non? É que morreu literalmente defendendo pois iso que custodiaba con tanto celo día e noite, a verse de Cristal, non? Tanto, porque ademais a autopsia reflectía que non somente fora asasinado, senón torturado. É dicir, queríanlle sacar unha verdade, queríanlle sacar o paradeiro desa virse que ele escondía dentro dunha funda. A virse era tan pequeniña, claro, que escondía dentro dunha funda, dunha cámara fotográfica, no doble fondo dun armario. Soamente había dúas persoas, ademais de don Adolfo, que sabían onde se agochaba esta virse, e as persoas que entraron esa madrugada na súa casa, porque se cree que foi máis dunha persoa, por como estaba o escenario, polo contexto do crimen, sacáronlle, pois, a base de golpes, sacáronlle o escondite e leváronse soamente a virse. Foi o único que se levaron. E o chamativo, Rocío, é que 10 anos despois, nin sequera no mercado negro, porque puidose pensar nun primeiro momento que fose un roubo por encargo, por alguén que quixera ter esa virse a que se lle daba máis valor, quizáis, do que realmente tiña. Quizáis el mesmo defendendo a día e noite con tanto celo, lle podía dar un pouco deu a máis, entender que valía máis do que valía, pero agora nen sequera 10 anos despois no mercado negro non volveu a aparecer nunca, non deixou pegada. E Luís, como é posible que estiveran detidos dous cidadáns croatas que ao final pois non puideran probar que, bueno, pois que foran os culpables da morte de don Adolfo? Que pasou aí nesa investigación? Pois que realmente tuveron unha defensa moi boa, non acorde ca situación en teoría de indixencia que tiña, non? Estamos falando de que, bueno, contrataron moi bons abogados, evidentemente os abogados fixeron o seu traballo, non? A carón do que decía Patricia, o tema do mercado negro, non podemos lembrar que o móvil, neste caso, foi o roubo, o tema é que hai un crimen vinculado á Virxe de Cristal, no? Co cual, se Interpol ten unha base de datos de mercado de obras roubadas, no? Entre elas a Virxe de Cristal, o problema no mercado internacional é que vai a ser moi difícil que ninguén compre unha Virxe que está asociada a un crimen, no? Porque ao final eles mesmos vamos a saber que se vai a tirar de aí, no? Os que fixeron o crime. Conmove moito cada vez que falamos deste asunto, Pepo, ver a consternación, a máis real, nada impostada, dos veciños ao falar del, non? Como describen, pois, como un home xeneroso, querido, humilde, non? Sí, que morreu dun xeito tan tráxico e violento. Sí, efectivamente, a xente, nada máis que fala maravillas del, conócese que estaba perfectamente integrado na vila e, aparte, pois, a posición dun sacerdote cos seus fregueses de xenerosidade, de refuxio, de cómplice en algúns momentos tamén para axudar a todo o mundo, pois parece que encarnaba a perfección, supoño que... Sí, de feito, non, o xeito de que calquera podía entrar na súa casa, non? Pois quizáis era pois o branco ideal, non? É que eu penso que esa bondade un pouco condeuno, porque os dous cidadáns que foron arrestados, que eran de nacionalidade croata, tío e sobriño, estiveron traballando na súa casa. Coñecían perfectamente por onde se entraba, por onde se salía, por onde se subía, por onde se baixaba. Ademais, el deralle cartos a un deles porque dicían que o necesitaban. Tiña contactos telefónicos con eles, ademais que se puideron rastresar. É dicir, había unha conexión, aproveitábanse tanto eles como outra xente da boa vontade deste señor que o que tiña o daba, non sabemos si para... Pois para cometer este cruel asesinato, pois oxalá non prescriba este crimen sen que atope xustiza, non? Pois efectivamente ese pobo de Vilanova dos Infantes. Bueno, nos continuamos